Sí, vou en Garabata, porque esta xente son uns hippies destes que fan asembleas abertas. Saúdos, hoxe 5 de abril están convocadas en todo o Estado concentracións e manifestacións en prol dunha vivenda digna. En Ourense, o recén nacido Espazo Veciñal Ourense convocou unha manifestación. As demandas deste colectivo a curto plazo son a reducción e control do prezo dos alugueiros, a regulación e limitación dos alugueres turísticos, a recuperación das vivendas baleiras para uso habitacional e o freo á compra especulativa de vivenda. Comeza aquí esta manifestación en defensa dun dereito constitucional. Que la vivienda es un derecho, pero también es un bien de mercado. Aínda que non é dos importantes, porque xa se sabe que da Constitución española o único que hai que cumplir sí ou sí é a inviolabilidade do rei e a indisoluble unidade de España, ante Deus e ante a historia. Aínda que creo que isto non é da Constitución, pero a transición á democracia no Estado español foi un pouco sincrética, xa saben. Comezamos. Hoxe estamos aquí para berrar ben forte que a vivenda non pode ser un negocio. É un dereito fundamental recollido en distintas cartas de dereitos internacionais e tamén no artigo 47 da Constitución española. Pola contra, as institucións que deberían velar por garantir estes dereitos e aprender do acontecido na crise de 2008 seguen a desviar a mirada cara a outro lado, cómplices do enriquecimento ilícito dos de sempre. A banca, as empresas inmobiliarias ou fondos de investimento e os grandes rentistas que xogan a especular cun dos piares básicos da dignidade da clase traballadora. Exiximos do Goberno municipal e dos grupos políticos do Concello Ourensán a aplicación inmediata da legislación, a declaración da cidade como zona tensionada para frear a suba dos alugueiros, pois se cumpren sobradamente os requisitos establecidos na Lei da Vivenda e xa hai outros concellos que están facendo esta declaración mesmo en Galicia. A paralización inmediata de novas licencias para vivendas de uso turístico para evitar que Ourense se convirta nun parque temático para turistas expulsando as veciñas. O aumento do IBI para as vivendas baleiras. O Concello ten a competencia de establecer un recargo sobre o imposto de bens inmobles de ata o 150% aos propietarios que teñan 4 ou máis vivendas baleiras durante máis de 2 anos. Ampliar o parque de vivenda pública. O Concello ten moitas formas de incrementar o número de inmobles. A expropiación a entidades bancarias, fondos de investimento e grandes propietarios que especulan coa vivenda, tal e como contempla o artigo 128 da Constitución española. A suspensión dos desafiuzamentos de persoas vulnerables e sen alternativa habitacional, así como a garantía de suministracións básicas de enerxía e auga para todas as familias, a ilegalización e persecución das organizacións que actúan fora da lei pagadas polos rentistas para botar fora as familias dos seus fogares. Tamén a prohibición das prácticas abusivas das inmobiliarias que exixen as inquilinas fianzas de varios meses, seguros de impagamento ou honorarios por ensinar pisos de alugueiro. A vivenda é un dereito fundamental da cidadanía e o Estado debe proporcionar os medios necesarios para facer isto posible. Pois acaba de rematar aquí na Praza Maior esta convocatoria de manifestación, unha manifestación na que se exixiron solucións e incluso medidas concretas, aínda que seguramente o goberno máis progresista da historia, segunda parte, non fai falta que lle pidamos nada porque están traballando niso.
Cada vez que le hacemos daño al Estado social, nos estamos haciendo un daño colectivo. Porque si los malagueños no tienen un lugar en el que vivir, ¿quién va a atender a esos turistas? ¿Dónde se van a alojar los camareros que después nos sirven un vino y un espeto? ¿Dónde estarán los hijos de quienes barren estas calles? Creo que el sector turístico es fundamental para nuestro país. Es extraordinariamente positivo en términos de PIB, en términos de empleo, pero ha de hacerse compatible con el desarrollo de la vida. Y sin vivienda no hay vida. Aínda que, por outra banda, non podemos esquecer que as políticas de vivenda pertencen á Administración Autonómica. Polo tanto, a Xunta de Galicia e outras administracións teñen moito que dicir a este respecto. Porque queremos que todos os galegos teñan acceso a unha vivenda de calidade. Por iso, nesta legislatura reforzaremos as políticas de vivenda co obxectivo de facilitar solo para construir 25.000 novas vivendas, 20.000 das cales serán protegidas e 5.000 libres. E tamén co obxectivo de duplicar o número de vivendas públicas nesta legislatura ata cadar as 8.000 vivendas. Un reto que implica a construcción ou rehabilitación de preto de 3.500 novas vivendas nesta legislatura, das que a meirande parte serán vivendas de nova construcción cun investimento estimado de 550 millóns de euros. Quero destacar unha nova tendencia que van a traer aquí a Galicia, que é a dos aloxamentos compartidos. É unha fórmula que xa se está empleando moito en Europa e que chega a Galicia por primeira vez, concretamente vaise a implantar en Santiago, pero que a idea era implantala en todas as cidades de Galicia. Eu creo que esta é unha medida que claramente vai a beneficiar a todos os mozos menores de 36 anos, pero eu creo que moi en particular pois aqueles que se movan a cidade por primeira vez e que, bueno, pois é unha cidade na que ao mellor non coñecen a ninguén e teñen esa oportunidade, porque estes aloxamentos compartidos teñen dúas partes. Teñen a parte máis propia, onde ti tes o teu espacio propio, e tamén unha parte máis común, onde vas a pois tamén compartir con outras persoas outras experiencias. Entón, ademais de estes aloxamentos compartidos, de facilitarche a ti acceder a unha primeira vivenda e a un baixo custo, tamén che vai dar esa parte tamén máis social, que dende logo sempre se agradece cando chegas a unha cidade nova. Os vosos nomes? Miguel. Claudia. Nos escolleron como contacto coa prensa ata hoxe, igual mañá son outros, membros da Asamblea. Veciñas de Ourense. Por que había que estar aquí hoxe? Bueno, porque, como le vamos dicindo todas estas semanas, hai unha serie de problemáticas, subida do 30% do aluguer nos últimos 5 anos, 55% da poboación que adica máis do 30% a pagar o aluguer, 15.000 vivendas baleiras en Ourense, moitos outros motivos, e ningunha política por parte das administracións e das institucións, que, ainda que probablemente non serían suficientes, pois axudarían a levar a situación. Chega un momento no que se deixamos pasar máis, a situación será irreversible. A situación que estamos a vivir aquí na cidade de Ourense, en todo o Estado, é que os prezos da vivenda cada vez son máis altos, os salarios non están a subir e non somos capaces de asumilos. Algúnha mensaxe aos partidos políticos, xa non digo do goberno da cidade, que evidentemente non lle interesa isto para nada, senón da oposición, falastes con eles, interesáronse en contactar con vos para coñecer as vosas... Non, en ningún momento tivemos ningún tipo de contacto, nin por parte do goberno da cidade, nin por outro tipo de partido político. A partir de agora, cal é a folla de ruta? Seguir presionando con estas demandas ata que nos fagan caso, sendo conscientes de que a institución pois tampouco é unha solución, por eso nós tampouco fomos falar con eles, e ata que as protestas se lle fagan insoportables, seguir presionándolles ata que nos fagan caso. A idea da Asamblea é continuar traballando e articulando as demandas da propia cidadanía para saber que é o que precisa a cidade de Ourense. Que non nos digan o que necesitamos, senón que sexamos nós os que seamos capaces de dar unha resposta. Antes no manifesto escoitáronse datos sobre a situación actual en Ourense, onde estamos, porque isto non é unha cousa que solamente pasa nas grandes cidades, sino aquí tamén. Que se pode facer para que a xente se implique con este tipo de movimentos tan necesarios, por outra parte? Bueno, eu creo que, por exemplo, manifestacións como esta, que sí que poden motivar, ver que hai algo de movimento na cidade, explicar ben os datos. Hai moitas veces hai xente que pensa, bueno, non pensa porque
O sea, quero dicir, non pensa que é unha situación particular súa, sino que sabe perfectamente que é xeral. O que pasa que, bueno, dar o primeiro paso para mobilizarse se non hai un movimento na cidade, pois sempre é complicado. E esa era un pouco a nosa intención, dar o pistoletazo a saída ao movimento para que cada vez se sume máis xente e podemos facer un movimento pola vivenda e veciñal sólido na cidade. A resposta de todos xeitos durante este mes e pico que estivemos traballando foi boa. A xente sabe que hai un problema, está en contra da subida dos prezos e sí que penso que está disposta a loitar por ter unha vida digna. Algunha cousa máis que queirades decir que non vos preguntara? Que estea atenta a xente a novas convocatorias da Asamblea e que nas vindeiras convocatorias seguiremos decidindo cal é o camiño que sigue a loita. E que veñan e que participen e que non deixen que falen por elas, que sexan elas mesmas as que falen e que pidan as súas demandas. Creo que a mensaxe está clara. Nos seguiremos con atención ao espazo veciñal ourense, contades co noso humilde apoio en todo o que poidamos facer. Foi todo, seguiremos informando.